no informe que debatimos antes, ustedes falaban de un gran defeito, ¿no? Pues haber conseguido tres veces trending topic, o número de cheos da canle pública. Bueno, pues fíxese vostede como es un indicador de ata que punto alguna cousa interesa ou non, que o que vostedes reconocen como un gran defeito, a defensa nas redes sociais da continuidade do Planeta Furlanche tamén foi trending topic e hai un par de hashtags que teñen decenas, miles de interaccións. Que significa isto? Pois que o Planeta Furlanche é un programa fundamental para a cultura galega. Fundamental por varias cuestións, porque este programa que está basado para que calquera expresión artística musical en galego teña un espazo, pois contribúe a quitar, digamos que, desa ocultación de outros medios da realidade da música deste país, non? Neste país contamos con numerosísimos grupos musicais de grande calidade, con enorme capacidade para contribuir a mellorar a nosa cultura e que non teñen espacios onde ser visibles, non? E, por tanto, programas como este, como Planeta Furlanche, son fundamentais, non? Donde os creadores teñen un espacio para darse a coñecer, donde os músicos en lingua galega teñen, digamos, oportunidade de ser escoitados e descubertos por moitos ouvintes, que senón non sería posible, e que, polo tanto, é un elemento clave para este tipo de música, non? Ademais, é un programa que ten a capacidade de non discriminar ningún tipo de música, non? Aí hai lugar de o jazz, o rock, o hip-hop, calquera música, que non é o caso do resto de actividades, non? Si vemos os informes deste ano anterior, o respecto das grabacións que se fan e da capacidade que se dá de utilizar medios públicos para grabacións, veremos como o espacio que teño jazz, o hip-hop, o rock é moi cativo en comparación coas bandas de música, por exemplo, que eu non estou dicendo que sean unos mellores e outros, non? Simplemente de ter a oportunidade de que isto sexa así, non? Como ustedes saben, incluso hubo actos de reivindicación na rúa para pedir a continuidade deste programa, por tanto, a pregunta é moi clara. O programa é fundamental para a nosa cultura. O programa dá cabida a músicas que serán escoitadas solamente se hai este tipo de programas, se non é posible que non teñan espacio nos medios de comunicación privados. E se atendemos á lei que permite que exista a nosa canle pública, parece que é un dos objetivos da nosa canle pública, que, polo tanto, debe de actuarse. Vai a continuar este programa na grella da canle galega. De continuar, van a poder adaptarse horarios a outros horarios de maior accesibilidade e, sobre todo, tamén, por que non, a posibilidade de acadar o acceso a este programa e, por tanto, aos grupos que intervienen neste programa a través dos podcasts, que é un elemento que non se utiliza demasiado na Radio Galega e sería bo pois que a aplicación que permite acceder desde dispositivos móviles teña podcasts numerosos de programas de Radio Galega que son moi seguidos e, en moitos casos, poden ser moi descargados e estar incluso na cabeza dos programas descargados de radio en podcast no conxunto do Estado, porque hai algúns que teñen seguidores fiéis. Por tanto, a pregunta está por escrito moi clara. Vai a continuar este programa? Si non vai a continuar, pode darme algunha explicación que sea entendible, porque nós non entendemos ningún tipo de actuación que vai en contra da cultura galega, da música galega dos nosos creadores, e, en todo caso, si continúa, que esperemos que sea así, que teñen a intelixencia de permitir que programas como este continúan e incluso incrementar este número de programas e de modelos, pois que se sea conleve pois a adecuación dos espacios, dos horarios, para que teña maior acceso a algo que é fundamental e que, ademais, programas como estes contribúen incluso a xenerar a industria da música galega que neste momento está moi necesitada, non? Porque hai un montón de xente que podería ter un medio de ocupación a través da música en Galicia e que non o ten porque non teñen oportunidade de darse a conhecer e, por tanto, a chegar a espacios, a mercados ou incluso a contratación despois en festivais, en determinados lugares e poderíamos contribuir a abrir o abanico de cultura musical en Galicia que, se é certo que as verbenas son a parte da nosa historia e da nosa idiosincrasia, estaría ben que programas como este fomenten o acceso á música en galego de todo tipo de grupos e que estes tamén foran, a través dese coñecemento, tiveran a oportunidade de participar dese circuito de música e que, polo tanto, podría ser unha parte da industria da música e moita xente tería nese espacio pois un posto de traballo que a día de hoxe non pode ter porque non se está a incentivar este tipo de cultura. Por tanto, as preguntas son claras e espero a súa resposta. Grazas, señor Fajardo. Señora Prado.